Desde ONG participamos na mesa redonda sobre o impacto que teñen nas nacións en Estados tratados de libre comercio e deixamos moi claro o noso non ao CETA e o TTIP, porque son normas non só xestadas antidemocráticamente con oscurantismo, sino porque ademais camiñan nunha dirección equivocada, pretenden recortarnos máis dereitos sociais, van a afectar dunha maneira moi especial ao noso agro, á nosa pesca, á explotación dos nosos recursos enerxéticos e naturais e, por o tanto, camiñan nunha dirección na que van a acrecentar as desigualdades sociais no noso país e afectan a un aspecto moi importante que como galegos e galegas necesitamos ter capacidade para poder deseñar outra política económica, outro modelo que garanta emprego, benestar, servizos públicos de calidade, en definitiva, unha vida digna para os galegos e galegas do noso país. Estos tratados dan un paso máis cara a unha globalización que eso serve para que cada vez gañen máis as transnacionais que nos están empobrecendo como sociedade, que nos rouba dereitos e temos que articular unha grande alianza ás nacións sin Estado para facerlle frente a esta globalización. E fronte á globalización, o que reivindicamos é democracia, soberanía, capacidade para decidir e poder construir xuntas un futuro en liberdade.